Este mércores arrancará oficialmente a Semana Europea da Mobilidade, unha cita anual que surdiu en 1999 e que busca promover entre a cidadanía o uso dos medios de transporte máis sostibles e saudables. No marco desta celebración, Pontevedra recibirá o Premio de Boas Prácticas da Generalitat Valenciana. Por unanimidade, deronlle o premio do xurado ao Concello de Pontevedra como exemplo de boa práctica polos seus anos traballando en facer da cidade un espacio habitable e todo máis. Con motivo desta Semana Europea de Mobilidade, Pontevedra uniuse hoxe a campaña O teu vehículo, cero emisións, unha nova iniciativa das cidades que camiñan e na que terán gran importancia as zapaterías da vila. Imos a facer unha potenciación do zapato, das zapaterías e do zapato como como vehículo de mobilidade sostible, camiñando, e desa maneira tamén poñemos en valor o comercio local e do positivo que é andar, non? Dentro das actividades deste ano, o concelleiro de Ordenación do Territorio participará este xoves nunha xornada organizada polo Ministerio para a Transición Ecolóxica. O día seguinte, a programación continuará cunha exposición que se levará a cabo na Rúa Gutiérrez Mellado. O día 18 imos a facer unha exposición con vinilos na Rúa Gutiérrez Mellado, vinilos en forma de coches, que logo parece ser que van a poder levar para casa a xente se quere, e que representará o espacio que antes estaba ocupado polos coches e que agora está ocupada polas persoas e tal. É para visibilizar como era a Rúa Gutiérrez Mellado antes e como é agora. Para rematar esta semana, o sábado presentarase o documental do colectivo Ecoloxistas en Acción titulado A cidade que soñamos. Por último, o domingo, os directores xerais do Concello participarán nun encontro virtual da Fundación Mafre para presentar o informe Horizonte C3, Cidades Case Cero.